Xa sabes que cumpres todos os requisitos para solicitar a Bolsa BEME e queres saber máis sobre o procedemento? Neste vídeo contoche todo o que debes saber sobre a solicitude, concesión e pagamento da Bolsa. O primeiro paso para recibir unha Bolsa BEME é solicitala, obviamente. Pero antes de facer a solicitude, asegúrate de que cumpres os requisitos. Se non tes claro cales son, mira o noso vídeo sobre os requisitos. A solicitude debe facerse por internet nesta ligazón. Alí deberás indicar os másteres que queres solicitar, facer unha memoria explicando por que che gustaría desenvolver a túa carreira profesional en Galicia e achegar a seguinte documentación. Toma nota! Precisarás un pasaporte ou DNI español. Tamén un documento que acredite a túa residencia fora da España. E documentación que acredite que levas vivindo fora da España máis de 2 anos. Iso pode ser unha nómina cunha antigüedade de 2 anos como mínimo ou a inscrición no consulado dese país. Tamén terás que aportar o teu título universitario e un expediente académico que indique a túa nota media do 0 ao 10. Se a túa titulación é dunha universidade estranxeira, terás que presentar a equivalencia das túas notas medias. Podes obter esa equivalencia nesta ligazón. Tamén terás que achegar un documento no que se explique cal é a nota mínima requerida para aprobar unha materia nese país. E tamén un expediente académico no que se mostren todas as materias cursadas coas notas obtidas. Ademais, se és galego pero non naceches en Galicia, terás que presentar documentación que acredite a túa vinculación con Galicia. Por exemplo, certificado de inscripción no PERE ou, no caso de que residises en Galicia 10 anos, o histórico do padrón dos concellos nos que residiches. No caso dos descendentes de galegos, terán que achegar o certificado de nacemento ou libros de familia que mostren a liña de parentesco cun galego. Lembra que todos os documentos enviados deben estar en galego ou en español. Parécenche moitos papeles? Non te preocupes, porque a web da solicitude irache indicando todos os documentos que precisas achegar para que non esquezas ningún. E se precisas máis axuda, recoméndoche que vexas o noso vídeo Como solicitar a Bolsa BEME paso a paso. Cando achegues toda a documentación, asignaráseche unha puntuación baseada na nota media do teu expediente académico e a túa vinculación con Galicia. Para que serve esa puntuación? Contocho no seguinte paso. Unha vez finalizado o prazo de presentación de solicitudes, a Xunta publicará en xuño ou xullo as seguintes listas. A lista provisional das persoas propostas para obter a bolsa. Esas serán as 250 persoas que teñan a maior puntuación. Se a túa solicitude está nesta lista, terás que matricularte nun dos másteres que indicaches na túa solicitude. A lista provisional de 200 persoas suplentes. Se a túa solicitude está nesta lista, tamén terás que matricularte nun dos másteres solicitados. Despois, terás que esperar para saber se queda libre algunha bolsa. Isto pode acontecer se algunha das persoas admitidas decide rexeitar a bolsa. Se finalmente non che conceden a bolsa, podes renunciar á matrícula. A lista provisional de solicitudes excluídas. Se a túa solicitude está nesta lista, comunicaráseche a razón pola que a túa solicitude foi excluída e terás 5 días hábiles para chegar a documentación que falte. En agosto, a Xunta publicará as listas definitivas e xa poderás comezar a preparar a túa viaxe a Galicia. Para máis información sobre as listas e prazos, consulta a sección Prazos da convocatoria na ligazón que ves na pantalla. Para os másteres de un curso académico recibirás 2 pagamentos. Un de 6.000 euros e outro de 2.000 euros se vives en Europa ou de 2.500 se ves de fora de Europa. Para recibir o primeiro pagamento precisas achegar a seguinte documentación antes do 31 de outubro. O xustificante da túa viaxe a Galicia. Pero ollo, esa viaxe debe ser despois de presentar a solicitude da bolsa. Por exemplo, se enviaches a túa solicitude o 8 de xaneiro, terás que presentar un billete de avión a Galicia despois do día 8 de xaneiro. Un documento bancario que probe que és titular dunha conta en España para que che podamos pagar.
o documento que che darán a primeira vez que vayas á oficina de retorno e o anexo 7 que poderás encontrar aquí. Para recibir o segundo pagamento, precisas superar o 60% dos créditos cursados no primeiro cuadrimestre do máster. Para os másteres de 1 ano e medio haberá 3 pagamentos. O primeiro e o segundo faránse do mesmo xeito que acabamos de ver. O terceiro será de 3.750 euros para as persoas procedentes de Europa e de 4.000 euros para o resto de países. Para recibilo antes do 31 de outubro do segundo ano, terás que matricularte no segundo ano do máster, ter aprobados o 80% dos créditos cursados no primeiro ano e achegar o anexo 7. Listo! Iso é todo o que debes saber sobre a solicitude, concesión e pagamento da bolsa. Agora só falta que ti fagas a solicitude. En Galicia esperámoste cos brazos abertos.